Esta é a historia dun rapaz chamado M, porque isto pódelle pasar a calqueira. M era un rapaz moi feliz e que sempre tiña un sorriso na cara. Ata que un día empezoulle a pasar algo no seu interior e preocupado preguntoulle a súa nai, pero ela non sabía que responder. Pasaban os días e a dor estendíase cada vez máis polo corpo ata chegar ao punto de non aguantar. A nai, preocupada, levou a M ao médico e este pediulle facer unha revisión. Tras pasar unha serie de probas, o médico chegou a unha conclusión, a cal non era moi boa. O doutor non agardou en contarlle a noticia a nai. Esta era que M tiña cáncer e pronto ía morrer. Pasaban os días e M empeoraba a momentos, e o pelo, pouco a pouco, fóiselle caíndo. O 6 de agosto de 2017 ocorreu unha desgraza. M entrou en coma e a menciña xa non podía facer nada por el. O pobre rapaz rematou dependendo dunha máquina para poder vivir, e xa esperaban a súa tráxica morte. A nai, preocupada e sen dormir, preguntoulle ao médico se podían desenchufar a M e deixarlle morrer tranquilo. Pero o médico negouse porque o código deontolóxico non lle o permitía. Non é un tema tan simple como parece. No caso do médico, vos que faríades? Grazas por ver o vídeo.